son un problema fundamental en un país, un problema que compromete o futuro de Galiza. Imos falar do desemprego da mocidade galega. O 71,3% da poboación moza desempregada galega, menor de 30 anos, ten experiencia laboral previa. O 28,7% das persoas mozas que están buscando o seu primeiro emprego. O 93% dos contratos que se lle fai a mocidade en galega son de carácter temporal. E o salario medio dos menores de 25 anos é só 2.000 euros superior ao salario mínimo interprofesional, independientemente da súa cualificación profesional. É dicir, hai salarios exprofeso de miseria para a xente moza. Se os salarios galegos son dos máis baixos do Estado, e os salarios da xente moza galega son moito máis baixos que o salario de persoas que superen os 30 anos, estamos ante unha situación de extrema pobreza e extrema precarización das condicións de traballo das persoas mozas. Como se isto fora pouco, temos que escoltar a COE facer a proposta de crear un salario mínimo para xóvenes moito máis baixo que o salario xa baixo do salario mínimo para todos. É a usura levado ao extremo. O 39% das persoas de menos de 30 anos xa non participan no mercado laboral, xa non van ao INE, xa non están apuntados no paro, xa saben que do goberno non poden esperar nada. Que quere decir isto? Que ese 30% prácticamente de xente moza, digo 40%, 39% é son persoas que acaban na emigración buscando traballo fora de Galiza e a maioría tamén fora do Estado. O 44% dos mozos que non teñen formación, que teñen estudios primarios, están desempregados. O 54,2% das persoas asalariadas de menos de 30 anos están realizando un traballo dunha cualificación inferior, pero este nivel aumenta hasta 55,9% se se fala de mulleres. É dicir, as mulleres máis do 50%, 55,9%, prácticamente o 56% das mulleres que están traballando postos de traballo que requiren menos cualificación da que las teñen. Estamos falando de discriminación por cuestión de género. O desemprego das persoas mozas con estudios superiores ten aumentado tamén nos dous últimos anos nun 4,7%. Galiza soporta, ademais, a baixada de soldos maior do Estado, o dobre que a media de todas as comunidades do Estado. O salario medio en Galicia era 7.737 euros no ano 2012, 577 euros menos que no ano 2010. E 864 euros menos que a media do Estado. Con estos datos, o que temos claro é que a mocidade galega está fundamentalmente precarizada, explotada. Se aproveitan dunha mocidade con formación para facer traballos de menos cualificación, exixindolle cando interesa e en determinados momentos da producción que realicen traballos que se corresponden coa súa formación, pero que, desde logo, non se llevan a remunerar pola súa formación, sino como traballos de moita máis baixa cualificación. Entre os 26 e os 35 anos, un 27% dos asalariados galegos teñen esta edad. A caída dos salarios foi do 7,8%, 1.048 euros menos en dous anos, fronte á baixada do Estado media que foi do 6,4%. Si pasamos a media edad entre os 36 e os 45 anos, se perderon 800 euros o ano, e o sueldo medio quedou en 18.000 euros. A partir dos 55 anos, baixa o que se perde de salario que se perdeu nos últimos anos. É dicir, un goberno galego preocupadísimo polo emprego juvenil, preocupadísimo pola natalidade deste país, preocupadísimo polo envellecemento da poboación, se dedica a permitir baixadas de máis do 8%, baixadas de máis de 1.000 euros
en 2 anos para 7 onzas e manteñen os salarios únicamente, manteñen, non se baixa menos os salarios das persoas maiores de 55 anos. Isto implica que uns 100.000 mozos galegos entre 15 e 35 anos emigraron desde o ano 2010. 100.000 mozos menos na Galiza. 100.000 mozos e mozas menos. Eso quere decir non ao futuro neste país. O goberno galego está condenado a Galiza a ter unha poboración envellecida, a non ter futuro, a non ter nenos. 100.000 mozos menos dentro do ano 2010 é un auténtico atentado contra o futuro da mocedade neste país. A destrución de emprego 2013 chegou a acadar os 115 postos de traballo perdidos por día. 115 postos perdidos por día. Se unimos estos datos de pérdida de postos de traballo, os datos dos 100.000 mozos galegos, mozos e mozas galegos que teñen emigrado no ano 2010, nos toparíamos, desde logo, con niveis de desemprego alarmantes que superarían o 50% nos casos de adultos e superarían, desde logo, o 75% nos casos da poboación moza. 30.000 activos menos en Galiza en el año 2013, de entre 20 y 34 años. A población abandona o mercado de trabajo y marcha. O padrón municipal del año 2012 indica una caída de población entre los 15 y 34 años, donde entre 3.048 personas menos, personas mozas de entre 15 y 34 años, menos en Galiza en solamente 2 anos, entre 2010 e o 2012. E seguramente, se tuviéramos datos actualizados a 31 de dezembro do ano 2013, veríamos que se perdeu ainda máis poboación, seguramente cerca das 100.000 persoas entre 15 e 34 anos. Pero o único que se lle ocurre a Xunta de Galicia é sacar un plan de emprego juvenil que se dedica a precarizar máis aos xa precarizados mozos e mozas galegos. Falan de formación, de contratos en formación, isto xa o vivimos. A mocidade galega leva sufrindo dende hai anos discriminación salarial, discriminación das condicións de traballo. Os contratos de formación serviron para utilizar man de obra nova, xente moza, con cualificación para traballos que non les requiren cualificación, ou para pagarles menos cando a formación, e todos os sabemos, denunciados polos sindicatos, a formación, as empresas nunca veron, cobraban a subvención e se justificaba, pero nunca se deron os cursos de formación, e iso está comprobado pola propia Inspección de Traballo. Nos fala a Xunta de que vai a promover a creación de autónomos menores. Aquí parece que o noso país vai a funcionar todo con autónomos. Galiza vai a ser cada galego un autónomo. É o único plan que ten a Xunta. Cooperativas xuvenís. Cooperativas de que? Si non hai un plan industrial, un plan de futuro. Si a propia Xunta de Galicia non diseña un plan de futuro, un plan industrial. Si non se apoia ao investimento en investigación e desenrolo. A única forma é acompañar a formación de salarios reais, dignos, formación regrada non a cargo das empresas, que sabemos o que pasa, e unha vez que se asuntas que o goberno faga investimento en investigación, desenrolo e innovación, se contratará personal cualificado, mozos e mozas cualificados, e ao mesmo tempo se crea formación productiva con menos cualificación, que aí é onde tiña que estar dirixida a formación en Galiza, a eses postos de traballos que un goberno sensato e con visión de futuro tendría xa que ter estudiados, e non a precarizar máis a unha mocidade xa de por sí precarizada e apoiando, dende logo, que siga emigrando a outros países onde teñan futuro, porque o goberno galego non lles ofrece ese futuro.